ler un poema de Ricardo Carballo Calero do seu libro Reticencias. O poema di así: O teu alento sobre a miña nuca, un devastador vento do deserto que me eriza o velo e me inunda o cabelo de ascuas como estrelas a arder. Tostada polo teu bafo, convértome nunha fatia de pan torrada na espera da túa boca que me ha de devorar. Estou de costas, as túas garras nos meus hombros, e non me volto, porque non aturaría a visión do teu rostro aceso no meu lume, de Deus león que vai sacrificar o meu terror de carne de gacela asustada. Faz que escorregue o albornozo longo das miñas costas, e o palpitante medo da miña neve en chamas treme ante ti como un paxaro de sol preso na rede. A quen matará a arela dunha morte máis doce que insoportável vida que se acugula nun brado e albrolla na miña gorxa como un borbullón de sangue dedita, alén da cal non pode haber alén.